benvidas a todas á reunión da AMPA do Colexio de Educación Infantil e Primaria Xil Ríos. Benvidos. O colexio chamase Xil Ríos? Sí. Como de xirarei? Sí, é que aquí foi onde comezou a xirar. Xil Ríos é o único artista que xira sen ter xira. Gracias, Victoria, moitas gracias. Ben, pois nada, imos comezar coa orde do día. O cuarto, non? Perdón? Como? Estamos a xoves hoxe. Sí. A orde do día é o cuarto, non? Luns primeiro, martes segundo, mércores terceiro, xoves cuarto. A orde do día do xoves é o cuarto. ¿No? Gracias, Victoria, gracias. Vamos a ver... A ver. A orde do día é o tema. Ah, pero que imos cantar? Que guai! Sí, pois pídome unha de Paulina Rubio. Pois non me queda nada hoxe, sí, señor. Bueno, mira, reparte esta circular, por favor. Que circular? Esa circular. Vai repartindo, por favor. Pero isto non é circular, isto é rectangular. Victoria, cariño, vouche dicir unha cousa sin que che parezca mal, Espero que veñas de fumar porros, ¿no? ¿No? Pois eu, sei que che pareza mal tamén, Sí. Espero que che volva a luz a casa pronto e deixes de ter que vestirte ás escuras, porque vaya pinta. Ben. Como sabedes, mandei chamar aos pais de un neno. Sei que moitos estades en desacordo, porque o pai é transportista. E que transporta o pai? Pois, concretamente, droga. A ver, estásme dicindo que te vas a poñer a discutir cun narco e a prova son eu. Vamos a ver. A mí dame igual que sea narco ou non sea narco. Aquí o importante son os nosos fillos. E eu non sei vos, pero eu, pola miña filla, mato. Vale? Vale. Bien. Pero espero, Isabel, que o narco non sexa tamén fan de Belén Esteban. Era un hombre de veras valiente, Buenos días, ¿qué tal? Buenos días. Ha llegado el combo dominicano. ¿Qué tal? Cojones me molesta a mí no medio dunha descarga. Esta era a reunión da... Ostras, debe ser un mitin de ciudadanos, que hai caras moi largas, Tranquilos. Bueno, me chamaron para unha reunión do AMPA. Quen é a presidenta? Pois podería ser calquera. No, podería ser calquera, pero seres tú. Gracias, Victoria. Gracias. Señor Xouviña. ¿Qué tal? ¿Cómo ¿Qué tal? estamos? ¿Qué tal? Bienvenidos. Sí, Xouviña, gracias. Efectivamente... Laureano y Xouviña, para servir a Dios y a ustedes. Bueno, a ver, ¿de qué se trata esta mierda? Chamámolos porque efectivamente queremos falar con vostedes do seu fillo. Que cojones teñen que falar vostedes a min do meu fillo? Que cona teñen que falar vostedes do meu fillo? A ver, vamos a ver, señor Xouviña, é que resulta que o seu fillo, pois, digamos, o seu fillo é... O fillo é un estudiante espectacular. Saca todo 10, 12 e 13. Home, a ver... Talle poñendo 10, 12 e 13. Eu non lle vexo o problema. Tamén, a ver quen se atreve a suspender o fillo dun narco. Tamén é verdad. Vamos a ver, perdone, pero o que está facendo o seu fillo non é normal. Porque o noso fillo é un chaval que se dice ahora un chaval distinto.
Distinto. É distinto? Sí, bueno, digo vostede como se non tivera nada de malo, distinto depende, porque distinto tamén é pocholo. Sí. A ver, Sí. a ver. Que pasa co meu fillo? La verca do carallo. Toma! Uno cero. Bueno... De momento 1-0, de momento. Bueno, vimos un pouquiño fuertes, ¿no? Tampouco creo que fai falta insultar, ¿no? Bueno, verei eu cando fai falta e cando non fai falta insultar. Por exemplo, agora fai falta mona. Bueno, É pues... que é a Georgina de Coristanco, eh? Ter moito cuidado con eso. Bueno, Seus pais son panadeiros en Coristanco e eu que mandaba na fariña, pois dixen, aí vamos xa de cabeza. bueno, pues resulta que Bueno. mandeinos chamar porque o seu fillo está vindo á escola con pistola. A madre que o pareu. Dixenlle, na leves ao colegio que a vas perder. Na leves ao colegio que a vas perder. Eu aviseino, Xa sabes que yo dixe? Home, dixeche. Como perdas a pistola non che compro outro, Dixeches. Non che compro outro. Ah, porque a usted parecelle normal. Como a min, se lle regalo normal é que a use. Entendo? Non é como cando lle regalei o escalestri que o ten ali metido nunha caixa. Hombre, sabe a cantidad de droga que hai que descargar para comprar un escalestri? Xa, xa. Ah, non dá, nen. O sea que a vostede parecelle normal que o seu fillo veña con pistola a segundo de primaria. O curso onde está non sei, pero vamos a ver. O importante é seguro. Home, sí, estamos bastante seguros desto, sí. No, Segurísimos. no, digo, se lle ten posto o seguro, chaval. O seguro, como seguro? Coño, se lle ten posto o seguro a pistola. Vamos a ver. Pero vostede estáse oindo. Usted dase conta do peligroso do que estamos falando, do peligro que ten. Peligroso. No, perigoso. É dar anatomía en inglés. Que outro día veña a correr po hospital que non sei que dun finger, non sei que dun Finger. Finger. Fritimos unhos fingers. Era que tiña un dedo roto. Claro. E súa mai friteulle unhos fingers. Eu pensando que quería comer polo. Oh, Claro. finger. E veña frítille Veña polo. fingers. Era que romperon un dedo con martelo. Perigoso. O inglés non nos leva a ningún sitio, xa o dixo Feijóo. O inglés non nos leva a ningún lado. A nada. No. Pero digo eu, tampouco é pa tanta cousa, non? Quer dizer, anda ca pistola, pero non matou a ninguén, non morreu ninguén. Home, ontem non matou o noso fillo. Matou o seu fillo. Home. Perdón, que eu eso non é que non sabía. Perdón, de verdade. Que fai? É que se lles matou o fillo xa non poden estar na reunión de padres e madres de... A ver. Cada Por favor. cousa... Non entendo. Señor Xoubiña, por favor, isto é moi grave. Moi grave. Bueno, moi grave colarse na reunión do AMPA tampouco, que iba a facer? Digo da pistola, o da pistola. É grave. Son cousas de cativos. Cando éramos pequenos todos andábamos así co dedo, que te mato, pim, acordas? Que andábamos co dedo, pum. Si, o que pasa é que despois do dedo non iba unha bala, sabes? Entón o problema son as balas, non as pistolas. No, a bala como veña a moita velocidade, pápate. Se ven a modo, a bala se ven a modo e na maneja, pero como veña rápida a bala, cuidado, pápate ben. Non quero problema, púxome de pé, pero Isabel, cálate, Isabel, Pero por que avisou? Por que avisa? porque me puxen de pé para dicir Bueno, se faga o que lle día a gana, pero non nos avisa. Pois que me estou cabreando xa. Dígalle a Speedy González que se sente, por favor. Vamos a ver, o que temos que facer Vamos a ver. O meu cativo, vamos a ver.
O cativo dispara moi mal, ten moi mala puntería. O que hai que facer, claro, non senten os nenos moi xuntos. Claro, porque senón, ainda que apunte mal, algún dalle. Hai que poñelos separados. Claro, colóquenos separados. Entende? Ou que veñan con roupa floxa, que así en que che día, o mellor non ten roupa floxa, pois lévate para outro lado. Veña, vámonos aí a Corte Fiel. Cariño. Vamos marchar de aquí, cariño, vamos marchar de aquí Que non hai porque categoría está farta desta E xente. se non teña outra solución, se lles parece a ustedes, se lles gusta esta solución, fagan como fan en Estados Unidos. Que fan? En Estados Unidos, nos colegios, poñen un detector de metales, un arco de metales, para que así saben quen leva armas ao colexio. Entendes? Xa, pero é que xa sabemos quen trae armas ao colexio, o seu fillo. Estou xa un pouco farta de que todo sexa culpa do meu fillo, o meu fillo. E os outros que? Mamarracha. Pois os outros non sei, pero o seu, hasta o de pronto leva pistola. Pois que a leven os outros tamén. Está. Que a leven os outros tamén. Todo culpa do Como meu se fillo. dice, Payasa. si se tira- Que o estou insultando. Tres- Payasa. Eu creo que van 4-1 xa, de momento. Que os outros nenos leven pistola, moi ben. E de onde van sacar os outros nenos pistola? Pregunto eu. Vende ao meu home. No, eso sí que no, cariño. Sentiríame moi mal vendéndolle armas aos amigos do noso fillo. Eu regalollas, eu non llas compro. Non llas podo cobrar, de ninguna maneira. Podo cobrar. Pero que non é eso que queremos. Non queremos que os outros nenos Cariño, traian ao final pistola. quedamos ou marchamos, porque non sei. Quedamos. Veña, a ver, dime. Que non queremos que os outros nenos traian pistola. Bueno, a ver, tamén Isabel, filliña, nada che vale. Esta xente está tratando de buscar solucións. Bueno, estamos de coña, non? O sea, isto é coña para todos. Vou chamar polo director a ver se pon un pouco de cordura a este tema, por favor. Director! Vamos quedar, bicho, vamos quedar. A ver, de verdade, que xa non se pode nin cagar tranquilo. Señor Xouviña, que tal? O director, un admirador. Ao final chamástelo, Mire que xa dixen que ao final foron 4 tiros de nada. Bueno, 4 tiros de nada, bueno, non chamaría a atención se non fora aquí en Sarria. Bueno, foi un caso... Fora en Kentucky non chamaba a atención, Efectivamente. pero aquí en Sarria chama a atención. A ver, foi un caso puntual. Como puntual? Como puntual? Vamos a ver, se esto está pasando todos los días. Todos os días, pero moi puntual. Ás 12. Sí. Os chavales están ben educados. O chaval está moi educado na puntualidade. Nós tamén, na puntualidade para nós, no noso negocio a puntualidade é moi importante porque o colombiano logo se pone nervioso. Faltan 4 ou 5 kilos e está... Quería falar eu co director, quería falar eu con vostede, director. Señor Xouviña, non sabía que tivese outra filla. Son a súa muller. Non, xa sei, perdón. Iso é o que quería dicir. Bueno, vamos a ver. O meu fillo está sacando 10 en historia. Parecelle pouco. Nada, poñémoslle un 12, un infinito, o que precise. Pareceme raro, porque outro día pregunteille quen foi o rei católico. E díxome, Juan Carlos non creo que fora, que moi católico nunca estivo. Que fenómeno, chaval. Fenómeno. Que O tema Chavales, é que non me gustaría que os outros nenos se riran del por non saber cousas, Non te preocupes, cariño, non creo que se rían del... Acórdate que leva unha pistola, O nome do neno teñen ustedes, non? Eso estarán en algúns papeles. Vamos a ver, hai que facer algo xa. Pero o rapaz non pode vir con pistola ao colexio. Non, xa se está facendo, eu xa estou facendo algo. Apartarme del. Vamos a ver. Vamos a pensar que teñen ustedes razón, co chaval hai que quitarlle a pistola porque é un peligro, un chaval de segundo de primaria con pistola. No, vale, ben, hai que quitarlle a pistola. Sí. A pregunta é, Sí. quen lle quita a pistola? Como que quen lle quita a pistola? Usted. No, o meu home xa lla deu. Non quererás ti que el faga todo. No, claro. Xa lle di. Sí, non, ten todo sentido.
Como ten todo sentido? Ten sentido, sí, sí, sí. É que agora quitarlle, cuidado, agora está alarmado, Agora, para quitarlle vai haber que ir por detrás, Vamos a ver, a pistola teñe que quitar usted e o pai, non? Eu creo que a educación tanto hai que darlle na casa como no colexio, non? Digo eu. Digo eu. Vamos facer unha cousa. Vamos facer unha cousa, a ver se lles parece ben. Vámonos botar as suertes, vale? A ver quen lle quita a pistola ao chaval, vale? Veña, preparaos? Sí. A ver a quen lle toca. ¡Hombre! Señor director, tocoulle usted. Vai lle quitar usted a pistola. Siempre sí. Pero eu os alumnos Pero pense unha cousa. Se o chaval leva pistola, o padre tamén a leva. Pois vou eu, sí, vou eu. Verdad? Non, vou eu porque sí, porque o director é o que ten que xestionar estas cuestións, así que nada, ata agora. Venga, chao. O chaval non é malo, pasa que, bueno, é rebelde, así, pero xa verá, vai ir o director ali, vaille pedir a pistola e o chaval vaille dar a pistola, sí ou non? Sí, Perfectamente, seguro, vaille dar a pistola sin problema ningún. Xa veredes. Xa son as 3. A ver. Xa sei que foron 3 disparos, pero non hai que alarmarse. Ao mellor non lle dou. Ah! Deume! Ai, deulle. Si é que ten 6 balas a pistola, Ostras. Ai, Que? Deulle quitado a pistola? a pistola non, pero as balas creo que lles quitei todas.